Prisión para un dos detidos en Ribeira relacionados co alixo de cocaína incautado a pasada semana na costa de Asturias. O xulgado de Pravia, que é quen instrúe o caso, decretou prisión provisional e sen fianza para el e para outros 3 detidos como presuntos autores dun delito contra a saúde pública. Que tal, saudos? No marco desta operación incautáronse máis de 480 kilos de cocaína. De contado, ampliamos antes outras novas. A comarca do Barbanza recibirá este ano preto de 11 millóns do pos da Deputación da Coruña. Dende Ribeira, o presidente provincial salientou o compromiso do organismo con este plan. Dende a súa posta en marcha no ano 2016, levanse investido máis de 15 millóns de euros tan só en Ribeira e o montante total na comarca do Barbanza supera os 90 millóns. O PP de Pontevedra presenta unha emenda á totalidade aos orzamentos municipais propostos polo goberno do BNG. Denuncian, por exemplo, unha baixada das partidas destinadas á seguridade cidadá e ás instalacións deportivas. Pola contra, os socialistas defenderon hoxe o seu voto favorable a estas contas, salientando que nace do diálogo co goberno local na procura de acordos. O BNG levará ao Parlamento a ampliación de usos de 2 naves do ramal en Vilagarcía, dos parquistas de Carril. Os nacionalistas mantiveron esta mañá un encontro co patrón maior carrilexo e coa presidenta das mariscadoras. Coinciden en que os parquistas pretenden poñer en marcha no ramal unha lonxa encuberta. O proxecto de anónimas viticultoras asentado aquí no Salnés, premiado na Barcelona Wine Week. A iniciativa impulsada por Cristina Llagüe e María Falcón recibiu o recoñecemento de mellor novo proxecto nun dos salóns do viño máis importantes de España. Ademais de recoñecer a visibilización da muller no sector, o premio pon en valor tamén o traballo que están a facer na recuperación de variedades autóctonas. E o Banco de Alimentos distribuiu máis de 400.000 kilos de comida en Pontevedra durante o 2024. Os produtos chegaron a máis de 5.000 persoas de municipios da metade norte da provincia, segundo datos da Fundación Provincial Banco de Alimentos. Son datos que prácticamente duplican os do ano 2023, cando a cifra foi de case 230.000 kilos. Vémolo todo de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Prisión para un dos 2 detidos de Ribeira relacionados co alixo de cocaína incautado a pasada semana na costa de Asturias. O xulgado de Pravia, que é quen instrúe o caso, decretou prisión provisional e sen fianza para el e para outros 3 detidos como autores dun presunto delito contra a saúde pública. Trátase de FMV, xa con antecedentes policiais anteriores vinculados ao tráfico de drogas. O segundo dos ribeirenses prendidos nesta operación quedou en liberdade tras prestar declaración esta fin de semana no xulgados de Ribeira. Segundo informan fontes do Instituto Armado, durante a operación, na que tamén colaborou a Policía Nacional, realizáronse un total de 4 rexistros, tanto en domicilios como na narcolancha incautada. Intervíronse un total de 486 kilos de cocaína, droga que o grupo criminal desartellado estaría tentando introducir ao resto de Europa. A investigación segue aberta e non se descartan novas detencións. O presidente da Deputación da Coruña visitaba esta mañá o concello de Ribeira para facer un balance dos investimentos do POS non só no municipio, senón tamén no resto da comarca do Barbanza. O montante total ascende a preto dos 11 millóns de euros. O Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña é o mellor exemplo do compromiso da Administración Provincial co desenvolvemento dos concellos. Dende a súa posta en marcha no ano 2016 levanse investidos máis de 15 millóns de euros tan só en Ribeira, mentres que o montante total en toda a comarca ascende aos 90 millóns. Que a Ribeira concretamente supón 1.700.000 euros, o cal leva acumulado desde que se aprobou o Plan de Obras e Servizos da Deputación, que existe desde o ano 2016, pois 15 millóns de euros. A comarca leva acumulado, pois, en total, 90 millóns de euros, 578
obras solicitadas e financiadas con cargo a ese plan, e falamos de que ademais financiamos a través do plan social da provincia tamén, pois, lóxicamente, o sostenimento dos servizos sociais municipais, non? Tan só neste ano o investimento do POS en toda a provincia supera xa os 100 millóns de euros, cifra que aumentará notablemente a finais do exercicio co POS adicional. Nesta anualidade, Ribeira recibirá 1,7 millóns de euros destinados non só a gasto corrente, senón tamén a achegar servizos básicos á cidadanía, como saneamento, abastecemento ou pavimentacións viarias. Estamos falando de actuacións en materia de saneamento, de dotación de auga potable e tamén de iluminación ou pavimentacións. É dicir, a Deputación da Coruña está lle achegando unha cantidade importante de recursos públicos aos concellos e incluso é un exemplo para outras moitas administracións porque o fai mediante criterios obxectivos e transparentes. Ademais, a importante inxección económica que supón este plan para os concellos, con criterios obxectivos e autonomía para decidir as prioridades de investimento, destaca o dinamismo que imprime o tecido económico local, posto que moitas das actuacións son executadas por empresas da zona, cun dobre impacto positivo. Estamos a falar de que a maioría das obras, dos investimentos, se acometen por empresas pequenas e medianas empresas das localidades, das comarcas, que os concellos, non, que a Deputación permita traslade estes fondos e permita que os concellos poidan acometer obra pública. O presidente da Deputación da Coruña aproveitou a súa visita a Ribeira para comprobar algunhas das obras financiadas pola Administración provincial, como a cuberta do Parque Infantil de Avesadas ou a pavimentación e renovación de servizos na rúa Curbelo en Aguiño. Bueno, en Pontevedra o Partido Popular presenta unha emenda á totalidade aos orzamentos municipais propostos polo goberno do BNG. Denuncian, por exemplo, unha baixada das partidas destinadas á seguridade cidadá e ás instalacións deportivas. Para Rafa Domínguez son unhas contas malas, insolidarias e que cronifican os problemas da cidade. Polo tanto, a formación votará en contra destes orzamentos no pleno do vindeiro día 17. O Partido Popular de Pontevedra confirmou hoxe que as contas do goberno local pro 2025 non contarán co seu apoio. Rafa Domínguez anunciou que presentarán unha emenda á totalidade. Unos presupuestos que entendemos non solo que son perjudiciales para Pontevedra, sino que van a consolidar los problemas que nuestra ciudad viene arrastrando hace años. En resumen, los presupuestos son perjudiciales para Pontevedra, insolidarios con los vecinos, esencialmente con quien más los necesitan, y van en una dirección contraria a la que defiende el Partido Popular de Pontevedra. Estos presupuestos dejan a muchos colectivos en el olvido. No podemos ni siquiera plantearnos su apoyo en estas condiciones. Domínguez chamou a atención sobre varias áreas, entre elas a de servizos sociais, a de seguridade cidadá que descenden 130.000 euros, o mantemento de barrios e parroquias ou a referente ao deporte na cidade. Sobre esta asegurou que tanto as instalacións deportivas como o apoio do Concello ás entidades pontevedresas son insuficientes. Cuanto a la carga impositiva, el apartado fiscal, vemos que no existe un descenso en la carga impositiva en nuestra ciudad. Sigue siendo elevadísima y, por lo tanto, los pontevedreses tendremos que seguir viendo cómo pagamos altísimos impuestos, sobre todo si los ponemos en relación con unos servicios que son claramente insuficientes. Os orzamentos votaránse no pleno do 17 de febreiro. Se irán adiante cos votos de BNG e PSOE. Os socialistas anunciaron o seu apoio despois de acadar un acordo cos nacionalistas. Domínguez acusou o voceiro do PSOE, Iván Puentes, de vender os funcionarios e os feirantes e de enganar os veciños no relativo á Raíña Vitoria. No logro entender que el Partido Socialista haya pasado de un no radical que obligó a Lores a llevar sus presupuestos a una cuestión de confianza, a un sí sumiso. No es entendible que en un documento que tiene un alto porcentaje de similitudes respecto al año pasado se haya pasado de un no rotundo a un sí sumiso. A ordenación do tráfico, que segundo Domínguez terá un 40% menos de recursos, a partida destinada ao mantemento de infraestructuras cunha reducción do 30% ou a iluminación e o medio ambiente foron outros dos apartados que o voceiro do PP destacou dos orzamentos municipais para xustificar o seu voto en contra.
Bueno, a pesar desta oposición do Partido Popular, os orzamentos pro 2025 de Pontevedra van sair adiante nese pleno do día 17 grazas aos votos do BNG e do PSOE. Os socialistas responderon ás críticas ao seu posicionamento feitas por Rafa Domínguez. Segundo Iván Puentes, o voto a favor dos concelleiros do PSOE nace do diálogo co goberno local na procura de acordos. Unhas conversas coas que conseguiron introducir propostas nos orzamentos valoradas en máis de 4 millóns de euros. Un incremento do cadro de persoal dos servizos sociais, máis subvencións para as entidades deportivas ou un estudo da mobilidade na Avenida Raíña Vitoria son algunhas das cuestións que os socialistas pactaron co BNG introducir nas contas para este 2025. Puentes devolve a Domínguez as acusacións de traizón á cidadanía e acúsao de mentir nos seus ataques ao posicionamento do PSOE. Tamén afea aos populares a súa política coa que só buscan desgastar o goberno de Miguel Anxo Fernández Lores atendendo a un cálculo electoral. E agora en Rianxo, o voceiro do Partido Socialista carga contra a xestión económica do equipo de goberno. Segundo Óscar Rial, a situación está a poñer en serio risco a estabilidade orzamentaria do Concello. Para o PSOE de Rianxo, esta situación ven derivada dunha mala decisión por parte do equipo de goberno, como foi a última aprobación dos orzamentos de 2024, ligada a unha cuestión de confianza. Daquela os socialistas que votaron en contra desa aprobación xa denunciaban que o orzamento estaba desvirtuado. Mais alá dos incumplimentos que o grupo de goberno fixo con aquel acordo para poder aprobalo, o orzamento en sí non tiña que ser aprobado. E así yo transmitimos, porque unha das normas que ten que imperar é que as partidas teñen que velar para que se cumpla a cuantía necesaria para poder desenvolver os servicios. E hai partidas que non está así. Poñemos o exemplo da luz e aparte o dixo ele esta semana en pleno. Bueno, nós creemos que é un dato equivocado porque dixo que en 2023 se gastou 790.000 euros e a nós no desglose que nos mandan na conta xeral nos salen 545. Bueno, entendemos que sea un lapsus si se equivocara, pero ainda así a previsión que hai era de 250.000 euros. Estamos nun déficit de 300.000 euros. Rial di que existen varios agravantes que hai que solucionar, como é o caso do contrato da auga. Este goberno decideu non pagarlle o canon para non aplicación do IVA á empresa que xestiona o servicio de saneamento e abastecemento. Estamos falando dun importe elevadísimo que xa se lle suma a ese reequilibrio que a intervención reflexa ademais no seu informe. 300.000 euros. Levamos unha moción a pleno esta semana para que nos digan en que situación exacta está ese reequilibrio. Como punto inicial, non como crítica ao goberno, senón en que situación estamos e como podemos desbloquear realmente esta situación, este contrato, para darlle garantías á veciñanza de que temos un servicio correcto. Bueno, o noso goberno, en vez de invertir en esa situación, vemos que quere derivar 518.000 euros a gastos correntes. Para que? Para compensar o déficit orzamentario que hai e para pagar situacións estructurales que lle correspondería facelo co orzamento. Non pode estar xestionado un concello mediante subvencións para aspectos estructurais, porque eso vai a ruína. Dentro de 2 anos imos ter para pagar a luz e a agua. Dende o PSOE rianxeiro exixenlle ao grupo de goberno unha maior responsabilidade na xestión económica e que a improvisación e a falla de rigor económica non sigan hipotecando o futuro do municipio. En Ribeiro, o PP denuncia a perda dunha subvención de repotenciación pro futuro polígono. Segundo a súa voceira, trátase dunha mostra máis do desinterese do goberno local por crear solo industrial no municipio. Os populares de Ribeira denuncian o desinterese do actual goberno en materializar o proxecto do polígono industrial. Segundo a súa voceira, as xestións que dependen da administración municipal levan tempo paralizadas. A isto súmase a recente perda da primeira anualidade dunha subvención concedida pola Consellería de Economía e Industria para a repotenciación. A realidade é que a este goberno tripartito, e hoxe o digo claramente, non lle importa absolutamente nada a creación de chan industrial. O vimos denunciando e o reiteramos e o decimos coa boca ben grande. Non lles importa nada a creación de chan industrial. Primeiro, o tema das parcelas da Pobra, o tema da expropiación, en fin, foron unha serie de pasos polos que apenas vimos interese
por parte do Goberno. Aí sempre a Asociación de Empresarios pois foi a que estivo un pouco á cabeza desas negociacións e á cabeza pois dese movimento social para poder levar adiante todos os pasos do polígono. E agora topámonos con que o señor alcalde, pois unha vez máis, esas cousas non lle gusta facelas públicas, nin lle gusta pois presumir delas como presume de outras moitas cousas que el non consigue, pois témonos que enterar que efectivamente a única subvención que tiña conseguida para poñer a punto o polígono industrial, que era unha subvención da Consellería de Economía e Industria para a repotenciación, perdeu a primeira anualidade. María San Pedro sinala ademais que a Xunta mellorou este ano as bases da convocatoria dividida en 3 anualidades para favorecer así que os concellos puidesen facer fronte á xustificación. Sen embargo, o de Ribeira considerou inasumible, a diferencia dos outros 4 municipios que se executaron. Se melloran as bases nesta convocatoria que fai Industria, se melloran e se dividen en 3 anualidades para que efectivamente os concellos sexan capaces de levar adiante pois estes proxectos e estas propostas. Polo tanto, aí temos unha mellora da convocatoria. En segundo lugar, hai que decir que cando un concello se presenta unha subvención xa conoce cales son as bases e cales son os requisitos desa subvención. E, polo tanto, o que me está dicindo neste caso o Concello de Ribeira é que o proxecto que presentan a repotenciación non era un proxecto que estuvese nin avanzado nin maduro. E aquí se ven os resultados porque a xustificación é absolutamente cero. O proxecto Anónimas Viticultoras premiado na Barcelona Wine Week. Coñecemos máis detalles logo da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. O BNG levará ao Parlamento a ampliación de usos de 2 naves do ramal en Vilagarcía dos parquistas de Carril. Os nacionalistas mantiveron esta mañá un encontro co patrón maior carrilexo e coa presidenta das mariscadoras. Coinciden en que os parquistas pretenden poñer en marcha no ramal unha lonxa encuberta. Os parquistas dispoñían desas naves para a clasificación do produto, pero promoveron un cambio de usos para poder vender ali ese produto directamente. Ademais, polo tanto, das funcións inicialmente previstas de clasificación e almacenamento, agora tamén poderían manipulalo, envasalo e vendelo. O Consello de Administración do Porto aprobou o pasado venres esa modificación cos votos en contra do PSOE e o BNG. Os nacionalistas apuntan que, ademais dunha competencia desleal para as lonxas do Concello, suporía tamén un revés para os plans municipais para esa zona, que pasan pola súa conversión nun espazo verde para achegar a cidade ao mar. Parece que vai ser unha competencia desleal, non? A todas luces, toda vez que aquí hai unha cofraría onde ten que pasar por aquí o marisco e onde hai unha organización de produtores que é unha empresa privada. Unha das lonxas que mellor funciona na Ría de Arousa, por non decir a mellor, que lle fagas, que lle intentes facer unha competencia que para min ao final non vai a ser, pero que lle intentes facer desta maneira, pois non ten moita lógica. Entón, nós estamos en contra de que se dé unha licencia. Tiñan un convenio firmado ca cofradía que iban a montar unha nave de clasificación e almacén, e agora presentan unha petición para montar o que é unha lonxa encuberta en toda regra. Non me parece de recibo que precisamente no peor momento da historia da Ría de Arousa, no marisqueo, se este regalando solo público para o que se prevé facer, que é unha competencia desleal á lonxa de Carril, á lonxa de Vilaxoán, aos placeiros e a toda a xente que vivimos do marisqueo. Renova Vilanova queda sen representación no pleno do municipio. A súa única concelleira, Sonia López, decidiu abandonar a formación fundada por José Juan Durán. A edil Así as Cousas mantén a súa acta de concelleira, pasando a ser non adscrita no grupo mixto. A súa saída de Renova chega días despois de ter denunciado que un perfil de Facebook do partido estaba a usar a súa imaxe para intentar enfrontar a confraría co Concello. Ela di que non deu permiso para que usasen a súa imaxe nin para que se faga ver que é ela que fala. Acusa a esa conta de dar a entender que ela estaba pasando información da confraría a terceiras persoas. Ademais da súa marcha do partido, López avanza que tomará medidas legais, poñendo estes feitos en coñecemento da Axencia de Protección de Datos.
Máis asuntos, imos de novo ata Pontevedra. En Monteporreiro, o Concello construe unha plataforma única na Rúa Grecia, en concreto fronte á cafetería do Manuel. De feito, mellorase o acceso tanto a este establecemento como os edificios da zona. Recordemos que esta parcela estaba a empregarse como unha bolsa de estacionamento. Tras a actuación, o acceso está limitado á veciñanza e aos servizos dos establecementos. Para suplir a eliminación destes aparcadoiros, o Concello ampliou a zona de estacionamento na parcela situada detrás do número 9 da Rúa Alemaña, o que se accede a través da Rúa Grecia. Fixo nun terreo municipal que na actualidade non tiña uso. Ademais, ampliáronse as beirarrúas e instalouse un muro de contención que salva a diferenza de cota entre as dúas parcelas. Esta actuación foi acordada coa Asociación Veciñal O Mirador. Un aparcadoiro con máis prazas e que sexa gratuito para o Hospital Montecelo é a reclamación que fan as 5 plataformas de SOS Sanidade Pública da comarca. Os colectivos de Pontevedra, Marín, Sanxenxo, O Salnés e Cerdedo únense para intentar frear a privatización do aparcadoiro previsto para o novo Montecelo. Así, poñen en marcha unha recollida de sinaturas que apoia a solicitude. O proxecto que plantexa a Xunta pasa pola construción dun aparcadoiro con gran parte ao aire libre e cun custo de 11 millóns de euros. Ademais, dende as plataformas apuntan que as prazas proxectadas son insuficientes para dar servizo ao persoal do centro sanitario e aos pacientes e familiares. De xeito paralelo, o colectivo de SOS Sanidade tamén destaca o escaso transporte público que chega a diario ao Montecelo dende os municipios da comarca. Por iso reclaman que se poñan en marcha liñas que permitan cubrir de xeito eficiente os desplazamentos. A Xunta, a través da Consellería de Medio Ambiente, acondicionou nos últimos meses unha superficie de máis de 40.000 metros cadrados de terreo na lagoa de Vixán, en Corrubedo, coa fin de facilitar o desaugado natural desta zona húmida e garantir así o seu bo estado en todas as épocas do ano. A acción enmarcouse nas actuacións de mantemento e conservación que se realizan periódicamente na rede de parques naturais de Galicia. No marco destas actuacións tamén se procedeu á renovación da balaustrada do aparcadoiro do Parque Natural cun investimento de preto de 49.000 euros. O proxecto de Anónimas Viticultoras asentado no Salnés, premiado na Barcelona Wine Week. A iniciativa impulsada por Cristina Yagüe e María Falcón recibiu o recoñecemento de mellor novo proxecto nun dos salóns do viño máis importantes de España. Ademais de recoñecer a visibilización da muller no sector, o premio pon en valor tamén o traballo que están a facer na recuperación de variedades autóctonas. A Barcelona Wine Week é un dos salóns do viño máis prestixiosos dos que se celebran en España. Este ano a cita incorporou a súa proposta o novo premio Isabel Mijares de Mulleres do Viño, un galardón que busca poñer en valor o talento e liderado das mulleres dentro do sector. Un deses premios, o de mellor novo proxecto, veu pro Salnés, da man de Anónimas Viticultoras. Un premio pues bastante significativo, porque bueno, aparte del proyecto, pues viniendo de la temática de mujeres del vino, que está muy vinculada pues a la filosofía de nuestro proyecto, pues siempre es un plus, ¿no? Cristina Yagüe e María Falcón levan dende o 2016 detrás desta iniciativa que agora, con este premio, colle aínda máis pulo. Vannos a coñecer moita máis xente. A verdade, para nós foi unha sorpresa. Vemos que esta semana pasada andábamos como levitando, porque moita xente contactaba con nós para felicitarnos. Creo que sí, que vamos a crecer. Ademais de poñer en valor o talento e liderado da muller no sector, con este premio tamén se recoñece o traballo que están a facer en Anónimas a prol da recuperación de variedades autóctonas. Siempre tuvo especial importancia poner el foco no solamente en la figura de la mujer, que por supuesto es la filosofía y es el alma mater un poco de nuestro proyecto, sino que ya más pensando en lo que es el tema de la viña y el vino, siempre le hemos dado mucha importancia a las variedades autóctonas, variedades más minoritarias.
Outra das claves do proxecto, explican, é a súa filosofía colaborativa, tecendo lazos con outras mulleres viticultoras doutras zonas. Tamén un proxecto moi solidario de dar valor ao traballo da muller, que sempre estuvimos aí. E por iso a idea é ir elaborando máis viños e colaborando con outras mulleres. Son proyectos más atractivos quizá, ¿no? Con un enfoque un poquito más moderno, más nuevo, de mayor frescura, quizá más a lo que es las corrientes que ahora mismo están más aceptadas en el mundo del vino. Anónimas arrancou hai agora 9 anos con apenas 700 botellas dun rosado de Caíño. O ano seguinte adentráronse no mundo do albariño e a partir de aí chegaron a Ribeira Sacra e a Valdeorras. Agora acaban de dar o salto a Rioxa, sempre da man de outras mulleres. En Ribeira Sacra empezamos a facer un viño con unha elaboradora de ali, non? Que, a ver, nos tiñamos moito coñecemento de viños de viñedos de aquí de Rías Baixas, pero de Ribeira Sacra sen outro clima, outro tipo de poda, outro diferente. Empezamos, colaborando con unha muller, non? Despois, agora na Rioxa, estamos con outra amiga nosa, que se chama Bárbara, que sabe moitísimo de viña, e estamos colaborando con ela tamén. E conforme a expansión do seu proxecto, Cristina e María observan tamén como paseniñamente a muller gaña terreo e, sobre todo, nome propio dentro do sector. Yo creo que sí, que hay una evolución en ese sentido. Pues hay proyectos, ya digo, tanto en Galicia como fuera, que están dirigidos por mujeres que, quizá esa nueva generación, ¿no? que hemos entrado y que estamos, impulsando estos proyectos, ¿no? con fuerza y con determinación. Por iso creen que premios como o que elas acaban de recoller en Barcelona serven para normalizar o papel da muller dentro do sector. O premio, por certo, leva o nome de Isabel Mijares, natural de Mérida e falecida o ano pasado. Foi a primeira muller enóloga, a primeira que dirixiu unha adega e a primeira que asumiu os mandos dunha denominación de orixe en España, de Valdepeñas. O Banco de Alimentos distribuiu máis de 400.000 kilos de comida en Pontevedra durante o 2024. Os produtos chegaron a máis de 5.000 persoas de municipios da metade norte da provincia, segundo datos da Fundación Provincial Banco de Alimentos. Son datos que prácticamente duplican os do ano 2023, cando a cifra foi de case 230.000 kilos. Actualmente a entidade colabora con asociacións que atenden a persoas en situación de vulnerabilidade de municipios como Poio, Marín, Sanxenxo, Vilagarcía, Vilanova ou Cambados, que suman un total de 40 colectivos. No informe publicado hoxe, o Banco de Alimentos destaca que durante o 2024 conseguiron evitar o desperdicio de 300.000 kilos de produtos frescos, que a súa vez son os máis demandados polas entidades coas que traballan. Por produtos, no 2024 distribuíron en total na provincia máis de 450.000 litros de leite, 98.000 kilos de pasta e arroz, 83.000 de conservas, máis de 43.000 litros de aceite, 33.000 de galletas e case 18.000 de cacao. En canto aos perecedoiros, destacan os 121.000 kilos de peixe, 88.000 de froita, 65.000 de verduras e case 50.000 de legumes. Dende o Banco de Alimentos calculan que na actualidade hai máis de 150 ONGs e colectivos sociais na provincia de Pontevedra que axudan a máis de 19.000 persoas. E saiban tamén que o Concello de Boiro celebrará o vindeiro día 7 de marzo o xantar de confraternidade das persoas maiores. A cita para maiores de 65 anos e xubilados terá este ano temática de entroido. Como en anos anteriores, desenvolverase no pabillón municipal de Barraña e sacaránse á venda unhas 500 entradas. O prezo da invitación será de 25 euros e as inscripcións poderán realizarse no Concello entre o 24 e o 28 deste mes de febreiro. O xantar estará aberto tanto ás persoas empadroadas en Boiro como as que non. Pois así rematamos por hoxe, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre. Graciñas por estaren aí.